tranquila. Só lle quería outra dúda pequena que teño. Sí. Como pode ser que meu pai Seu pai? teña que eyacular 10 veces ao día? Pero mandei eu que eyaculara 10 veces ao día? Sí. Poño na receta, sí. Que eyaculara 10 veces ao día? Non mostei, a verdad que... Pero xa. A mí o que máis me jode é o que teño sono cambiado. Porque para eyacular 10 veces ao día teño que levantar ás 6 da mañá, porque senón non me dan as horas. E díjolle máis. Hasta a segunda ou a terceira ainda voto, pero despois de aí para diante xa nada, Claro. Non sei se convalida. Usted ten que entender... Eu vexo rarísimo que lle mandara eyacular 10 veces ao día. Claro, que usted ten que entender que ten 88 anos, viudo. Nós temos unha veciña que sempre nos bota unha man en todo, e nesto nos está axudando tamén. Conchita, é verdad que eu non lle teño nada que dicir, porque intención poña toda, pero xeito non lle dá ningún. Pois ten que perdonar, pareceme rarísimo que lle mandara... Pois eyacular 10 veces ao día. Pódeme deixar a receta? Teño. Que lle mandara eu eyacular... Sí. Don Luis. Que? Maracuyá. Que comera maracuyá. Mema, se queres. 10 veces ao día, po estómago. Maracuyá. Pois mira o que entendín eu, eyacular. No. Pois viña ca idea de que me deran unha crema ou algo, porque teño de son carne viva. Bueno. É normal emocionarse, é normal. E iso que usted non o viu, pero a miña filla... E Conchita, cuidado,